Cámara. Sí. Sonido. Sí. Pregunta 5, toma 1. ¿Qué habilidades ou competencias persoais crees que debe ter unha persoa para xestionar e comenzar un negocio? Pois o máis importante para levar calquer tipo de negocio é que che guste o que faz. Se o que faz che gusta, sempre vas a topar solucións aos problemas que che veñen vindo. Se non che gusta, é máis difícil porque a desgana xa che supera. Non? Pero, sobre todo, eu no meu caso podo falar de iso que era pois o gustarche o que faz o creer no que faz tamén porque algo pois como o zoco que era que ademais tiña unha connotación negativa para a xente, non? A xente vía os zocos era un rechazo total, non? Porque sempre estiveron asociados á pobreza, non? Directamente, entonces moitísimos comentarios como non quero ver máis zocos nin pan de millo, non? Porque son dúas cousas que son significan pobreza, non? Aquí en Galicia. Entón eso levo mamado desde pequena. Sin embargo, eu creía que eso, claro, non era así, era peor andar descalzo que andar de zocos, non? Entón sempre tens que ver o lado positivo. E pensar que era algo que protexía os pés, que facía que a xente tivese os pés quentes e secos en un clima como que temos aquí, que é pois, chuvioso e frío, e que eso había que aproveitalo, que non podía desaparecer así. Perdón, chicos, cortaches? No. En canto a habilidades persoais, adxectivos que poidan que unha persoa teña que ter en conta na súa personalidade para poder emprender, pois por exemplo estás creo que agora comentaches creer no teu negocio, creer na túa iniciativa e a credibilidade, non? O sea, a crenza, a confianza no teu proxecto. Algún adxectivo máis que puideras? Penso que o máis importante para encontrar cada un o seu camiño pois é ver o que máis che gusta, non? No meu caso eran os traballos manuais a creatividade tamén, pero ver que é o que che leva máis idea e aí intentar pois abrir esa fonte e as cousas. Eu sempre penso que a vida é solucionar problemas, non? Sempre hai cousas, pequenas trabas e entonces eso é moi bonito, non? Cando te atopas con unha traba e poder solucionala, non? Ou intentar pois que eso esa traba salga de aí, non? E iso é o que fai, no meu caso, pois facer un oficio, non? Ti podes aprender a facer algo e sabes facer iso, pero despois, cando che surxen problemas e aprendes a solucionalos, é cando xa te ves realmente desenvolto, non? No meu caso, pois son doqueira, pero calquera outra persoa, pois un administrativo ou un abogado, un barrendeiro, calquer oficio que sexa, calquer traballo que sexa, o importante é que che guste, e entonces poderás solucionar os problemas que xurdan.